Que entón, pois, colleron esas fotografías e o que fixeron foi versionar e interpretar esas fotografías dos hórreos a súa, pois, o século XXI. Temos dende obras futuristas, temos obras máis retorcidas, feitas por Alejandro Coelho, que o temos aí, podedes ver dúas obras de Alejandro, e entón esta expo se articula desa maneira. No centro podedes ver as fotografías de Xanxé e podedes ver as postales do alumnado de Lauras Calamity. Hoxe, ademais desta tarde fría e choivosa, vamos a compartir máis cousas. Temos unha dupla conexión de recuperación da memoria. Unha é esta parte, porque estamos recuperando os hórreos. Un traballo moi interesante, porque o hórreo é unha construcción doméstica que non se lle dá demasiada importancia e, sin embargo, está íntimamente ligada co que é a identidade galega, que é un galego sin un hórreo.